que ás veces pois a vida ponnos a proba. E que imos tratar agora un tema con unha persoa que é un auténtico exemplo. A nosa seguinte convidada recibiu con tan só 39 anos unha enfermidade durísima, pois que semellaba non ter solución. Nese momento tivo que parar todo, o seu traballo, o deporte que facía, a vida normal, como poden imaginar, dunha rapaza nova. Pois hoxe ven aquí a Tarde Piaches a contarnos a súa historia. Unha persoa que, como lles digo, tivo que loitar moitísimo por recuperar a súa vida anterior e sorrir como sorría Moncho Borrajo, non? Coas novas metas que lle presenta a vida. Esta tarde, en Tarde Piaches, temos a sorte de contar con Paula Trigo. Paula, hola. Moi boas tardes, bonita. Boas tardes, encantada. Bueno, cando eu digo que hai momentos na vida, non, que parece que non son reais, non? Penso que iso foi o que ti viviches en primeira persoa, non? Cando comenzaches a notar no teu corpo, pois, mareos, desmayos, sensacións que dicías, e isto a que obedece se son tan nova? Sí, con 27 anos, de repente empezaba a encontrar... Topaba moi mal, subindo unha costa, escaleiras, calquer tipo de esforzo, porque fora mínimo, o sea, o mínimo esforzo, cansábame, mareábame, chegaba a desmayarme. Facer unha cama, para min era un suplicio, desmayábame. Subir escaleiras, todo... Bueno, estarán así en casa dicindo, pero que lle pasa a esta muller, non? Porque eu tamén ás veces perdo conocemento, ás veces cánsome. Imos descubrindo coa súa conversa que lle pasa, porque é durísimo, non se poden imaginar. Como foi o momento en que descobres a túa realidade, a túa enfermidade? Bueno, eu pensei que tiña problemas de tiroides, como cando tiña 20 anos, estaba estudando en Vigo, apareceume hipertiroidismo. Ajá. E tamén cursaba con mareos, algún desmayo, etc. Sí, fatiga, non? Fatiga e tal. Entón, pensei que era o mesmo. Entón, pois nada, fun ao hospital, miraron e dixeron, no, isto non nos concerne a nós. Tenche que ver un cardiólogo. Pois víronme 3. O cardiólogo? No, eran 3 cardiólogos mirándome. E dixeronme, bueno, non te movas daqui, que vai a vir un especialista moi bon, un neumólogo, e che vai a explicar sen dicir nada. Sí, e ti, sen dicir nada. Ali sentada, claro, con medo tremendo. Sí, bueno, claro, sí, incertidume. O sea, non sabes o que che queren decir, nin o que pasa. Entón, nada, cando chega dime, vai a casa, fai unha maleta, colle as cousas, colle cousas, roupa e tal, vente ás 7 da tarde, que vas a ingresar. E non din por qué? No. Ai, miña porque primeiro, mamaíña. Claro, primeiro fanme unhas probas. Un TAC, analíticas, bla, bla, bla. De Pontevedra levanme a Santiago a facer un cateterismo nese momento, tal. Vaste ao hospital, ficas ali, canto tempo? 3 días, 4, neses 3 días, bueno, eles xa sospechaban o que pero non cho contaban. Ata sabelo certo non. E que pensa unha muller así, 3 días nova no hospital, que se estás tan mal, evidentemente meteste no hospital, pero se non estás tan mal, estás na túa casa. Que pensas na túa cabeza? Que me ocorre? Home, claro. E non mo queren dicir? Sí, bueno, eu xa sei que ata que non teñan os resultados non che van a decir unha cousa, o sea... Ti sospeitabas que era algo moi serio? Pois non sei, porque, claro, como tivera síntomas parecidos antes, pois igual estaban descartando ou o que fose. Son nova, a min non me pasa nada, claro, teño mareos, bueno, pois xa se me pasarán, serán... Ben, cando chega o momento que che din, e agora saberano a realidade? Pois chegan con diagnóstico e dinme tes hipertensión arterial pulmonar idiopática, é unha enfermedade rara que lle pasa a pouca xente
E, bueno, non te preocupes, que hai medicación. Antes, cando non había medicación, os 2-3 anos a xente, pois, morría. Así, directamente. Así, directamente. Pero agora podes chegar a vivir 10, 15, ata 20 anos. Vale, todos os que están na casa aquí no público dirán: non somos médicos, non entendemos o que nos estás a dicir. Sí. Isto en que se traduce? Temos que facer un Pois- dobre trasplante de pulmón? Non, eso Non. era o último. O último. O último, cando xa estás moi mal e a medicación non dá pa máis. O sea, Non facía efecto. non facía efecto. Entón chega ese momento. Chega ese momento. Cantas persoas poden ter ese tipo de trasplante? Poucas. Non che sei dicir, como non sei os datos, pero eu coñecía casos de xente con esta enfermidade, o sea, casos que eu coñecía de outras comunidades, o sea, Sí. non en persoa, Sí. Entón, que bueno, pasaron esta enfermidade, estaban moi graves e acabaron trasplantándose e no posoperatorio acababan morrendo. Entón, a min falar de trasplante era algo que xa me facía chorar nese intre. É que é un trasplante complicado. É complicado. Se xa de por riba é dous, Sí. falas coa túa familia e que lles dis? Que eu xa non podía máis, o sea, a min descubrironmo con 27 anos. Pasaron 9 anos e con 36 xa cheguei, o sea, foi o meu límite. Asumiches o risco. Claro, o meu límite, porque eu estaba na cama e o simple feito de xirarme Xa non podías. xa non podía. Xa non Bueno. podía. O certo é que trataronte moi ben no hospital. Ah, maravilloso. Non? Sí, Tes vos recordos. sí, Moi vos. boísimos. Pois, tanto que vexan. Hola Paula, bueno, te mandamos un abrazo muy grande desde Coruña, nos acordamos mucho de ti, gracias por tenernos siempre presentes, eres una gran persona, al igual que fuiste una gran paciente y siempre te vamos a llevar en nuestro corazón, muchísimas gracias por valorar tanto nuestro trabajo y nada, un besillo muy grande y a seguir así. Cuídate, chao, chao. Bueno, querente Ai, que moitísimo. emoción, sí. Ah, estás emocionada. Sí, un montón. É que ademais penso parte nelas importante. todos os días. O sea, nunca me esquezo da xente que estuvo tanto ao meu lado. Porque, claro, as visitas eran moi pequenas dos familiares, entón elas dábanme a vida. Sinteste O sea, soa. no hospital, sí. Na UCI, en REA, Canto tempo soa? pois en total foron preto de 3 meses ali. Que duro. Moito, moito. Bueno, pero agora recuperaches a túa vida. Sí. Ai, que guapas Imos todas. poñer esa nota de esa sonrisa tan Son bonita as que mellores, tes. é que é Agora verdade. volves coas túas amigas a saír. Sí, teño a bailar entendido. de festa, non, sí. Sí. As andainas. Andainas, moi importante. Bueno, andaina, para min é unha camiñata como un pino. Pero cantos kilómetros recorriches dende Pontevedra ata onde? 60 e pico? Eu non podo dicir que cheguei. Eu viña de estar de viaxe, de feito, cambiei as vacacións para chegar e poder ir a Andaina e chegar onde pudese, porque nós viñamos do Algarve. Ajá. Estuvemos por Faro, viñamos de facer moitas caminatas. Entón, nada, chegamos o día antes e o día seguinte fomos e chegamos a San Amaro. O sea, 10 kilómetros solo, sinto moito, non aguantei moito máis, estaba moi cansa. Estabas cansa, Sí. pero é moi importante, bueno, que con esas andainas, non? Pois amosas pois esa solidaridade, esa Sí. sensación de que se pode na vida sair adiante. A xente non? maravillosa. É a xente maravillosa. Sí, a xente maravillosa. Bueno, imos ver esa Pontevedrada, por favor. Isto é para visibilizar pois
todo o tema este de donación, de órganos e tal, e, bueno, concienciar a xente. E nese momento que ti o estás pasando moi mal, a familia o está pasando moi mal, pois tes esa pequena parte que, bueno, regalas vida tamén. En mi segundo año y vengo con muchas ganas. Soy trasplantada de riñón por segunda vez. Me ha donado mi hermana, que es ella, María José, ahora en vida, mi segundo riñón. Y hemos venido este año pensando en Pili, que es mi hermana también, que es trasplantada de médula. Pois eu teño enfermedade renal, precisei un trasplante de ril. Fai como a 10 anos chegoume un primer trasplante que fallou e agora teño un segundo trasplante que me donou unha amiga. Este ano teño o meu dorsal, que é o que se ten todos os anos, o mesmo que ten todo o mundo, co meu número e o meu nome, pero eu teño un dorsal especial que me fixeron en Asampo, Fran, que é un dorsal para honrar os meus doantes. Bueno, Asampo es una iniciativa que nace para fomentar la donación de órganos, sangre y tejidos. Nace en el 2011, en el 2014 nos hacemos asociación porque ya esto, el volumen de gente necesitaba ya un apoyo de otra manera y a partir de ahí, pues bueno, vamos en la 16 edición y bueno, con un éxito bastante grande. ¡A por ello! Tanto como muller facíamos montañismo de sempre, non? E quedei cego, entón, pois, para mí é unha forma de non estar quieto, volver a facer as cousas que me gustan, andar. Amaro é o meu sobriño, o meu primer sobriño, que estou super contenta. Xa nada máis nacer, dixen, vai a vir a Pontevedrada, vai a vir comigo a non sei onde, o sea, eu xa teño 1000 plans con el. Este era un deles. Vico. Gracias. Bueno, pois é unha boa forma, non? Verdade? Sí. Paula, de amosar pois esa problemática, que non te podes parar na vida. No, nunca. Oh, por certo, gustache bailar, gustache o deporte. Sí. O pádel. O pádel. A ver, Encántame. como se colle unha raqueta de pádel? Porque é complicado. É así? Bueno, eu non son tan profesional, pero a empuñadura A ver, continental é a Sí. que máis se usa, entón ti colles como se fora como un martelo. e ti Así. cando xogas que xogades en parellas? Sí, vamos rotando. Pois eu penso que poderíamos ter unhas raquetiñas, vanme matar os de produción, destas de pádel, aquí darlle unha pasadiña, non? Veña. Santi non sabe xogar, o meu rexidor. As cámaras non poden deixar as cámaras. Non sei, algún do público que se preste, por favor, con unhas raquetas de pádel e xogamos? A ver, quen? Quen pode ser? A ver, algún que se preste. Mira, por ali se prestan. ¡Ah, mira, por Noelia! Noelia Silva, mira aquí, deixaremos as flores. Que son as compañeiras de pádel. Bueno, qué sorpresa, ¿eh? Que sorpresa, non mo esperaba, pero para nada. Porque son o sea, moi mala. Ai, Eu son de moi mala. verdade. Estaban aí Que todos os do pasada. público. Gracias, jova, que ilusión. Non esperaba isto, eh? Nosotros tampoco. Bueno, como se colle? Así non? No. Ves, é que non son de pádel, non son de nada. Teño que poñerme a facer deporte. Non pode ser isto. É maravilloso. Bueno, Noelia, Silvia, como é Paula? Moi Aparte dunha boa competitiva. xogadora. Moi competitiva. Sí, das que máis do equipo, diría eu. Pero eso es bueno. Sí, É moi boa rapaza. é moi boa rapaza. E xoga ben? Moi ben. E as compañeiras? Esforzase moitísimo. Moitísimo. Verdad? De verdade. As compañeiras a queren? Moitísimo. Non o sei. Imos ver. Bueno. Benvidos ás Feitiñas TV. Hoxe temos un programa moi especial adicado á nosa compañeira Paula. Vamos a ver que opinan as feitiñas. A ver, non entra o vídeo. Hai un problema, un erro. ¡Ben! Estamos en directo. Xa, estas Claro que cousas sí. pasan. Bueno, a mí encantaríame que estiveran todas elas, pero non caben, porque cantas sodes. No Somos caben. moitísimas. Que o teñen. Sí. Pois entra o vídeo. Ai, Por mira, favor. tiña ganas de facelo. Benvidos ás Feitiñas TV. Hoxe temos un programa moi especial adicado á nosa compañeira Paula. Vamos a ver que opinan as feitiñas desta rapaza.
esperabas? Que non nos íamos a enterar de que ias estar na tele? Pois sí! Rapazas, que opinades de Paula? Pois opino que son as 8 e ainda non chegou. Pois non sei se dirá, coincido máis con ela na pista de baile que na pista de pádel. E vos, que dicides de Paula? Paula, quen é Paula? Paula es fuego, es pasión. Paula é super boa compañeira. Sí, é moi boa, pero como se encabuxe... Sale yo fume polas orellas. Es adrenalina, es sangre caliente. Disculpa, e ti que opinas de Paula? Paula, bueno, é unha das miñas mellores xogadoras. Ainda que a veces son malas versas, pero quen lle dera moito estela no equipo. Disculpa, falando. Paula, eu non sei o que lle pasa a esta rapaza. Queren te ver, e o que está claro é que a feitiña non chega. Pois son unha morea, a verdade. Sí, somos moitísimas, é que son geniales. Son Bueno, as ademais con mellores. humor. Iso Sí, encántame, sempre. Noelia, Silvia, de verdade, seguida así con humor. Paula, encantoume de verdade falar contigo. Penso que es un exemplo de superación.